Si, a presencia era compartir ca cidadanía e ca xente dos Ancares cal foi a súa vivencia. Podemos constatar que durante toda a fin de semana viviron nunha situación de constante abandono por falta de información, por falta de recursos, por falta de saber que facer, porque non funcionaron correctamente os servicios de emerxencias, non funcionaron os recursos que deben estar disponibles para atender os lumes. Esa situación xa é pasado, non podemos facer nada en relación a ela. Agora é necesario exixirlle ao goberno inmediatamente, en primeiro lugar, a aprobación dunha serie de axudas especiais, en primeiro lugar para a xente que perdeu as casas, en segundo lugar para a xente que perdeu os seus negocios e os seus medios de vida, en terceiro lugar, con especial atención ás comunidades de montes, a atención á recuperación de todo o sistema de montes. En cuarto lugar, un plan de choque de carácter ecolóxico para evitar que a escorrentía contamine ríos e rías e faga perder a riqueza natural. E, desde logo, todo un plan que permita reverter completamente esta situación. Esta situación non é unha cuestión exclusiva de lumes, é unha cuestión de modelo e, polo tanto, é necesario darlle unha volta. Sería necesario que para este primeiro plan de choque a Xunta abrise oficinas que estuvesen no propio territorio, tanto aquí na zona de montaña dos Ancares, como na zona de Ourense, como na zona das Neves, oficinas onde a xente pudese acudir directamente, tanto a recibir información como a facer solicitude de axudas. É necesario que a Xunta estea no propio territorio, cerca da xente, que non teñan que facer longos desplazamentos, que non teñan dificultades de trámites, abonda xa de burocracia. Todas as axudas que se aproben teñen que vir canalizadas de xeito que a xente poda acceder a elas de forma rápida e sinxela. Pero, desde logo, o que isto ten que dar lugar é abrir un debate sobre un novo modelo de territorio. É necesario un gran pacto sobre o territorio no que podamos entender que o medio rural e o conxunto do país forma parte dunha unidade onde é necesario que a xente poda vivir con servicios e con dignidade, tanto no medio rural como nas zonas periurbanas, para que, de tal maneira que traballando, cultivando a terra, atendendo as explotacións forestais, se xenere non solamente riqueza ambiental, senón tamén riqueza económica. O monte vivo, o rural vivo, é fonte de riqueza e ben cuidado, ben xestionado, é o que dificulta de forma principal a existencia de lumes. A final, o lume non é solamente máis que un síntoma dun territorio enfermo e, polo tanto, é necesario atacar a orixe desa enfermidade e para iso é necesario un cambio distinto no territorio.